Xa é oficial, os rumores que cada vez soaban con máis forza confirmábanse esta mañá coa presentación dunha moción de censura asinada por PSOE, BNG, Marea e o edil non adscrito Luís Salamancos. Os motivos que alegan os 9 concelleiros asinantes son a parálise institucional e o endebedamento das arcas públicas, os que responsabilizan o goberno conformado por PP e noieses independentes agrupados. Fronte a esta situación propoñen un cambio de rumbo encabezado polo socialista Francisco Pérez, candidato de consenso que con toda a probabilidade será investido novo alcalde de Noia o próximo 11 de agosto. A espera de coñecer os detalles das negociacións co resto dos grupos, si trascendeu o acordo co BNG, condicionado a 12 cuestións claves para os nacionalistas, entre elas a redución do gasto político. Trataríase dun acordo puntual de investidura, pero sen intención de entrar a formar parte do novo goberno. Nós creemos que non é o momento para que o BNG entre no goberno. Creemos que temos que facer este acordo para desprazar unha xestión nefasta do PP e dos noieses independentes agrupados. Nós imos estar detrás de que se cumplan as condicións que nós poñemos para a investidura de Francisco Pérez e tamén estaremos aí presentes para negociar e para dar as nosas ideas para que a xestión municipal sexa o mellor posible. Pero esta cuestión de promover este cambio de goberno foi unha cuestión que xurdiu do PSDG. Nós, obviamente, somos necesarios, puxemos as nosas condicións, pero creemos que é o momento do PSDG e nós imos seguir traballando como xa tiñamos pensado desde o seu momento, desde a oposición, para mellorar a acción política, para mellorar a acción do goberno do municipio. Pola súa banda, o actual alcalde Santiago Freire declinou facer declaracións á espera dunha análise pormenorizada da situación. A presentación desta moción de censura foi posible tras unha sentenza do pasado 10 de xuño que bota por terra o pacto antitransfugismo. Ata agora estaba limitada a participación na moción de censura de Luís Salamancos, que ata finais do pasado ano formou parte do Grupo Popular.